Bueno, pequenos, pois agora imos ver como se pasa dun estado da materia a outro estado. Sempre utilizamos o exemplo da auga, vale? Os cambios de estado. Vamos a ver os cambios de estado, vale? Os cambios de estado. E sempre vamos utilizar, como digo eu, a auga como exemplo. Entonces, vamos a partir dun estado líquido, pasamos a un sólido, do sólido pasamos outra vez ao líquido, e do líquido pasaremos ao gasoso. Vale? E do gasoso pasaremos outra vez ao líquido. E entonces, aquí nestes pasos, pois teñen lugar diversos procesos, vale? Teñen lugar procesos que nos permiten o paso de líquido a sólido. Por exemplo, vamos a empezar. Para pasar de líquido a sólido, o que facemos chamase un proceso de solidificación. Vale? Este solidificación é un proceso por o que facemos é que baixamos tanto a temperatura, baixase tanto a temperatura que acabamos conxelando a materia que temos aí, ese líquido que tiñamos, vale? Reducimos a temperatura, vale? E, por exemplo, no caso da auga, aquí, reducir temperatura. A temperatura. Hasta que se chega, no caso da auga, a 0 grados centígrados. Porque a auga conxela a 0 grados centígrados, vale? Para pasar de sólido a líquido, temos que facer un proceso contrario, que é o proceso da fusión. Fundir. Entonces, a fusión o que nos permite é dar calor, subir a temperatura. Entón, temos que pasar a temperatura de 0 grados, sacala de 0 grados, subila máis arriba, hasta aquí, hasta cando? Hasta que todo o que tiñamos sólido se derrete e pasa todo a líquido. Imaginádamos, aquí sólido na auga teríamos o xeo. Pois un xeo, quentamos a auga, o sea, máis temperatura, subimos a temperatura hasta que temos el líquido. Normalmente, a auga en cuanto pasa de 3-4 grados, pois a temperatura de fusión, pois xa temos prácticamente el líquido. Que pasa? Que se cuanta maior cantidad de auga teñamos aquí en sólido, cuanto maior volumen, ou maior masa, máis tempo vamos a tardar en pasar a líquido. Por qué? Porque está máis fría. Entonces necesitamos máis tempo de temperatura ou subir a temperatura, vale? Como pasamos de líquido a gas? Bueno, pois pasamos por un proceso que se chama vaporización. Vaporización é transformar o líquido a gas. Pasalo a vapor de auga no caso da auga. Por exemplo, a auga, o que lle facemos é que aumentamos temperatura. A temperatura. Hasta que cheguemos ao punto de ebullición. Punto de ebullición. Hasta punto de ebullición. Que no caso da auga son 100 grados centígrados. Vale? Normalmente, a auga non chega a ferve antes, aos 80 grados ferve a auga xa perfectamente. Pero dependendo de toda a cantidad, a masa que teñamos, o volumen de auga que teñamos, temos que esperar hasta os 100 grados para que toda a cantidade de auga que teñamos nese recipiente poida ferver todo, embullir todo. E ebullir quer dicir ferver todo, a gorgorós, e que todo se este transformando, e que teña a temperatura 100 grados todo o recipiente, toda a auga, toda a cantidade de auga ou que haxa aí. Mentras tanto non estamos falando de punto de ebullición. 80 grados pode ser que ferva a auga da superficie, porque o calor ven de abaixo, sube a auga quente para arriba, entonces evapórase, e a auga fría vai baixando para baixo, vai movendo así como nun circuito, hasta que toda a cantidade da auga está suficientemente quente, a 100 grados, entonces ebulle.
Entonces é cando ferve toda a auga, vale? O punto de ebullición da auga. E para pasar de estado, xa estamos en estado gasoso, no vapor de auga que sube, pasamos a líquido por efecto de condensación. Vale? Que é, o que facemos é que se arrefría a temperatura da auga, vale? Un proceso de arrefriamento. Arrefriar, vale? Baixamos a temperatura. É o que pasa, por exemplo, cando chove. É o vapor de auga, da auga que se evapora, concéntrase nas nubes por un efecto de baixa de temperatura. Ese vapor de auga que está en forma de gas licúase, transformase en auga e aparecen as gotiñas. Que se esa temperatura é moi forte de golpe, pois automáticamente pasamos ao sólido, que é o que ocorre cando neva ou cando graniza, cando sarabea. A temperatura, eses cambios bruscos de temperatura é tan grande que automáticamente pasamos do estado gasoso que están nas nubes ao estado sólido en que nós o percibimos aquí na Terra. De acordo? Bueno, pois, con isto, deixamos isto dos cambios de estado. Xa vimos os cambios de estado e poñemos como exemplo a auga, vale? Logo faredes, imos mandar algunhas prácticas para facer, vale? Moi ben, pasaremos así.